as nosas plantas. No colexio estivemos plantando flores. Primeiro paso: botar a terra e despois facer 2 buratos. E despois botar a semilla e tapalo e despois botarlle auga e esperar. Así é como plantamos as nosas flores. Cada día medimos cando crecen as nosas plantas. Esta planta mide 6 centímetros.